Recuperar a súa memoria, facer visible a nosa historia e deixala para as futuras xeracións. Da pedra nace a historia, das mans do canteiro unha memoria que volta. Esta estatua non é só unha obra, mais é memoria, é identidade, é algo que podemos facer entre todos e todas. Axúdanos a tornala realidade. Cada golpe de ferramenta, cada detalle na pedra, é un paso máis para traer de volta a nosa historia. Afonso VII naceu aquí, en Caldas de Reis. Hoxe, 900 anos despois da súa coroación, temos a oportunidade de devolvelo ao seu lugar. Colabora co noso crowdfunding en Berkami. Eu xa colaboro. E ti?